5, 4, 3, 2, 1, va! Preparado, Chapela? Moi bons días a todos, benvidos outro día máis aquí a Pobra da Caramiñán, segunda xornada de remo, a quen temos hoxe, Anxo? Pois estamos aquí no play-off e todo por decidir, despois da posición da regata de onte, o primeiro en sair foi a tripulación de Perillo, o segundo a tripulación de Chapela, e o último, pero o primeiro clasificado que onte se levou 3 puntos, el máximo favorito a ascender a LGTA, a tripulación asturiana de Castropol. Vamos a coñecer as alineacións destes tres embarcacións que loitan por ascender a Liga Galega A. Por quen empezamos? Empecemos por o primeiro, a Leocadia de Perillo, que hoxe está patroneada por Pablo Chéveres Rodríguez, no costado de estribor, Alejandro Pedro García, Miguel Medeiro Vieira, Daniel Salvador García, Adrián Cortés Carro, Víctor Pedroso Cocelo, Iván Conceiro Aguiar, en babor, Antón Calvete de Miguel, Israel Rivas Planas, Carlos Miguel García, Jorge Salvador García, Alberto Lao Zapata e Julio Vázquez Andrade. na proa está virando xa Perillo, está facendo a tripulación de Perillo a súa primeira diaboga. José Pica, Pedro Ares Fernández. A segunda tripulación en sair, o segundo clasificado 11, terceiro clasificado na LGTB, a tripulación de Chapela, Area Longa de Marco Antonio Castelao, que hoxe está patroneada Por José 5, Fernández Acuña, 4, 3, 2, Tomás Toscano Alonso, Cristian Casal Iglesias, Carlos Macho Lucas, Rafael Lelo Gómez, Marco Antonio Rodríguez Neuguín e Bernardo Otero González. en babor, Borja Álvarez Amigo, Miguel Otero Martínez, Junay Lois Esteves, Roy Prado Pastana, Gabriel Figueroa Alonso e Iago Saavedra Prieto. a pica supoño que como sempre para o seu adestrador Marco Antonio Castelao. Por suposto, Anxo. A tripulación de Castropol, a Ría de Leo, o primeiro clasificado na xornada de onte que sumou 3 puntos, está patroneada hoxe Por Rubén Villar Varela. Na bancada de estribor, Jorge Fernández González. o de Chapela. E xa vemos entrar a Santa Leocadia para facer a súa segunda diaboga. Aquí vemos chegar a embarcación de Perillo, a pique de facer a súa segunda virada. Unha embarcación de Perillo que marcou o segundo mellor tempo na primeira virada e prepáranse para virar. Está aí facendo a súa maniobra, a tripulación de Perillo que neste momento marca un segundo millor que Chapela. Vamos a ver o que acontece. Remata xa esta súa segunda tiaboga, recordamos, 6 longos, 5 tiabogas. E aquí vemos chegar a área longa de Chapela, a embarcación adestrada por Marco Antonio, que fixo o peor tempo na primeira virada, 6 segundos por detrás de Castropol, 1 segundo por detrás de Perillo. E ven con Coitelo nos dientes, como se acostuma a decir, 37 paradas para os de Marco Antonio Castelao, 37 paradas por minuto, con unha velocidade entre 16 a 17 km por hora. Están a piques de entrar a facer a súa segunda diaboga, a tripulación de Chapela. Vamos a virar a la área longa, últimos metros pesa, segunda virada, ya se preparan. Prepárase un pica, prepárase o adestrador de Chapela, unha maniobra perfecta da área longa. Moi boa virada da área longa de Chapela. Temos referencias a metade do segundo longo. Por agora, mellor tempo a metade do segundo longo é o que marca Castropol, 6 segundos mellor que Perillo e 7 mellor que a tripulación de Chapela que acaba de facer a súa diaboga ahora entera. Tempos intermedios, Castropol 5.05, Perillo 5.11, Chapela 5.12 e agora vemos chegar aos grandes favoritos porque van na primeira posición neste playón de ascenso a embarcación de Asturias, a Ría de Leo, a embarcación de Castropol. Está a piques pouco máis de 20 paladas para afrontar a súa diaboga. Os diareiros asturianos que se desplazaron en masa ata aquí hasta o porto da Pobra do Caramiñán para animar a Ría de Leo, que neste momento está a facer a súa segunda diaboga. Vamos a virada de Castropol, prepárase o pique, moi boa virada tamén de Castropol. Impresionante a maniobra do pica, como se pica no costado para que todo saia ben. E xa están as tres tripulacións afrontando o terceiro longo
Bueno, tenemos tiempos intermedios, parece que Chapela se hace por diante de Perillo, Chapela 6.50, Perillo 6.52, falta por ver a referencia de Castropol. Vamos a ver se nos pasan o tempo da segunda García Bogas de Castropol. Xa temos 6.44 para a tripulación de Castropol, que continúa en cabeza de regata, que quer facer 11 por detrás, Chapela, 10.35. Aquí vemos llegar a Santa Leocadia de Perillo. Somos la Liga A, somos que quieren salvar a plaza. Por ahora van terceros en esta fase de ascenso. O se quieren mejorar, quieren intentar arañar esos 3 puntos, esperar a ver qué sucede con otro rival. Tenemos la mirada de Perillo. Está entrando a Santa Leocadia, está se preparando Piqueiro, está facendo barco, a punto de facer a maniobra, mete o Piqueiro palote, vamos a ver, xa para a tripulación de Santa Leocadia, para un clásico do remo galego, un dos históricos, un dos máximos representantes do remo galego. Saben a frío que é lutar de tú a tú cas grandes tripulacións vascas en finais da concha como a principios do 2000. Ascenderon o ano pasado, este ano queren manter a súa plaza de LGTA. E agora ven por aquí a Área Longa de Chapela, unha Área Longa que veu de menos a máis durante toda a temporada, empezou luchando por a terceira e cuarta posición, finalmente conseguiu meterse nesa segunda posición, algunha regata como Príncipe de Asturias. Por el agora van segundo neste playoff de ascenso e vamos a ver que sucede hoxe. Vamos a cuarta virada de Chapela que xa se están a preparar nos últimos metros. 37 paradas por minuto, 17 km/h para a área longa dos de Marco Antonio Castelao que están preparando a maniobra. Vamos esa tripulación, vamos esa afición de Chapela, ainda é posible, vamos. Aquí vemos llegar ahora también a Ría de Leo, marcación de Castropol. Antes vamos a recordar los tempos intermedios. Marcó Castropol a mayor tempo, 12:10, 11 segundos por detrás. Perillo, 12:21, 13 segundos por detrás. Chapela, 12:23. Recordamos, estos tempos son a metade do cuarto longo, mellor tempo para a Ría de Leo, que onde sumou os 3 puntos e que hoxe vai camiño de volver a sumar outros 3. Como decíamos antes, teñen a directa posta, non veñen a especular, 3 puntos hoxe veñen a por os 3 puntos, veñen a asegurarse esa primeira plaza no playoff, e vamos alá ca cuarta virada de Castropol. Fixadevos no Piqueiro como finca, como se corda cas dúas pernas. Impresionante a estampa do Piqueiro de Castropol na maniobra da García Boga, e xa están os 3 barcos afrontando o quinto longo. Esperamos a ver o tempo que fixo Castropol polo de agora. Perillo 14:04 e Chapela 14:06. Interesante a loita que están mantendo a área longa ca Santa Leocadia, a tripulación de Perillo, ca tripulación de Chapela, 2 segundos escasos entre as dúas tripulacións, que se está mantendo esta distancia, esta diferencia ao longo de toda a regata. Queren aferrar con uñas e dentes a LGTA, donde remaron este ano, están dando todo. Vamos a ver qué sucede, vamos a ver qué acontece. Últimas paradas, vamos a hacer aplausos para Santa Leocadia. Vamos los últimos metros, últimas paradas para Perillo. E onde quedaba terceiro, e hoxe queren superar esa posición. Ya para Perillo, un forte aplauso para eles. Falta ahora por entrar Chapela, acompañados de parte dos seus diareiros que viñeron para animalos e que se escoitan no peirao. Últimos metros para Chapela, últimos metros de este playoff, últimos metros da tempada para Chapela. Vamos a apoyar a Chapela, un forte aplauso para estes guerreiros de Chapela que aquí rematan a regata de hoxe. E se levantamos la vista podemos ver ao máximo favorito. Onte marcou o millor tempo e hoxe marcou en todos os parciais tamén o millor tempo. A Ría de Leo que se está afrontando a mano seu delegado. Queren remar na LGTA para o ano e van a entrar e van a ser os campeóns deste playoff. Sumaron 3 puntos onte e hoxe tamén parece ser que van a sumar outros 3. Últimos metros para Ría de Leo, gran tempada de Castropol, gran playoff. Vamos a los últimos metros, fuerte aplauso para Castropol. Conseguiron o Lomar, vamos a ver si o consiguen tamén nos despachos, vamos a ver si Mogardo se can de ascender e deixarlle ese hueco que